Os galegos e a política. Non penso facer ningún comentario. Adiante. Hola, abogado. Paz. Ten vostede un minutiño? E dous tamén, porque estaba bastante aburrido. Sente. A ver, traio unha idea. Pero un negocio moi lucrativo, non me diga máis. Non. Esta vez é algo grande e importante. Son cuestións de xeopolítica. Xeopolítica non é a miña especialidade, pero conte. Habería que xuntar a políticos e pensadores da civilización cristiá occidental e da árabe musulmán e obrigarles a chegar a acordos de cooperación en diferentes ámbitos para facilitar o entendemento. Que ben. Que lle parece? Paréceme moi ben. Seguro que xa lle ten nome e todo. Alianza de Civilizacións. Pois non o tiña pensado, pero gústame, soa ben. É natural, alianza, xuntanza, de civilizacións. Perfecto, gusta. Moi ben, pero, amigo, iso xa está inventado. Que me di? Inventou no Zapatero. Quen? O presidente do goberno español. Non, atenda. A ver. Na miña idea de civilizacións, a xente andaría en pelotas. Todos en pelotas. Os moros en pelotas. Os nosos en pelotas. As azafatas dos congresos en pelotas. Todo o mundo na ONU. Todos en pelotas. Que lle parece? É a idea máis brillante que escoitei dende hai moitos anos, sí, señor. Sabio, a mí, francamente, non se me ocorre nada mellor para acabar co terrorismo islámico. Os ayatolas todos en pelotas. E os curas tamén, todos en pelotas. E o Dalai Lama en pelotas. E os ladiñas en pelotas. Todos en pelotas. E Fernando Sabater en pelotas. Me cago en Dios. Fernando Sabater. Iso, perdón, pero non o vexo. Ten razón, iso é difícil de imaginar. E os nominados a mellor interpretación do himno galego son... Mambén ben cola e Atún Biantó pola súa versión suajila. Edilberto Alosio e Celia Panamá pola súa versión caribe. Gini Rasmo e Lori Cliff pola súa versión rigueira. Fogar de Breogán, Fogar de Breogán, Fogar de Breogán, Breogán. E Cuchús Pimentel pola súa versión flamenca. E o premio é para... Cuchús Pimentel. Ai, Trotsky, non vas creer, pero antes estive vendo unha película de chicas e emocionei. Sí, mira se me emocionei, que xuntámos as camas eu mal a miña muller. Pero bueno, que sabí que polo menos, unha cousa é emocionarse e outra é tolear de todo. A ver, mira, que oye parar, vaya pintas ten, Suba, amigo, suba. Moitas grazas. Home, pero vostede é... Sí, eu son Osama Bin Laden. Grazas por pararme, amigo. A xente é moi mala, non o vai creer, pero non me paraba ninguén. Normal, a miña normal. É que as pintas que levame, home, vostede sempre tivo fama de revirado. Eso a xente bota moito para atrás. A xente é moi dada de botar a lingua para cima. É que vai vostede por aquí? Quero facer carreira política, por eso vou a Santiago. Quero presentarme a presidente da Xunta. Bueno. E vostede pensa que vai ter algún voto? Oh, seguro, porque eu quedo moi ben nas fotos e iso é o máis importante das democracias. Ai, sí, eso sí, E falando do menos importante das democracias, que vai propoñer no seu programa?
Eu son partidario de que cada quen faga o que queira. Son moi amigo das festas, das morgas, da xoldra. Sí. Eu o que pasa é que teño fama de ter mala uva, pero é pola barba. Pero eu saco a barba e teño unha cara de boa persoa que tiro para atrás. Sí, home, sí, vostede é un santo, prácticamente. Páreme por aquí que xa vou facendo campaña. Moi ben. Veña. Aí. Iso la almena la. Ala, pola sombra. Ala, mala. Ai, mamá. Que Trotsky? E cantas mulleres terá o tipo este? É un mariconazo. Ola, moi boas noites, Galicia. Que tal, Galiza? Aquí estamos nunha nova edición de O Máis Galego. E coñezamos os concursantes de hoxe. Por unha banda temos o analista político e columnista don Ramón Vilas. E outro concursante da noite é Tucho Ares. O señor Tucho Ares é o alcalde dun concello do interior de Ourense, concretamente en Rivas de Castro. Benvido, Tucho. Que tal, amigo? Imos xa coa pregunta de hoxe, moita atención. Nunhas eleccións municipais, que hai que facer para conseguir o voto do veciño? Interesante pregunta, que nos di Ramón Vilas? Vexamos, a política local é a máis cercana aos cidadáns. Entón, eu creo que os cidadáns, por riba das siglas, quere ver feitos, obras, que les poidan apreciar día a día. Entón, faría iso, unha política máis cercana aos cidadáns. Facer unha política cercana ao cidadán, vai a resposta. Pois para iso non facía falta ter un analista político no programa. Que chispateño! Vexámolo o noso galegómetro, que neste caso marca nin máis nin menos que un 75% de galeguidade. Non está nada mal. Vexamos que di o alcalde de Rivas de Castro, señor Tucho Ares, que hai que facer para conseguir o voto do veciño. Home, eu sei, está moi ben todo o que dixo aquí o amigo. Claro que sí, que xa hai que facer pistas, fanse, e xa hai que meter os fillos dos amigos na Deputación tamén se meten, que xa non é a primeira vez, por favor. Pero mira, para conseguir o voto do veciño, o que hai que facer é conseguir o propio veciño. Ti chantas 4 ou 5 nun ómnibus ou nun coche, a poder ser vellos. Os coches? Non, os veciños. Ti lévalos a votar e votan todos. Tes o voto do veciño asegurado. Así non se perden unhas eleccións, home. Moi ben, o clásico carretaxe de votos. Vexamos o que di o noso galegómetro neste caso, que ven marcando un 100% de galeguidade. Xa temos gañador o alcalde de Rivas de Castro, un clásico en toda Galicia. A carretaxe de votos, ata sempre Galicia, ata outra Galiza. Mira, a que hora pasou, Luis? As 4 dos lugares de costumbre. Ai, que caralho. Voten por Bin Laden. Bin Laden, candidato á presidencia da Xunta de Galicia. E que cada un faga o que lle pete. Pois dixo unha cousa, Paco. A ese tipo quitas esa barba asquerosa que ten e ten unha cara de boa persoa. E máis, sin a barba, ia estar moito máis atractivo. E ainda así, está bastante boa, Con dicirche que hasta me están entrando ganas de darche un revolcón aí encima da alfombra. Pero quita nai, home, mira que és porca, Tranquilo que estaba eu vendo a televisión, xa me puxaxe mal corpo. E que? Está todo no seu sitio, non? Home, doutor, según se mire, temos as habitacións cheas, os quirófanos colapsados e a sala de espera a tope. Pero a min que carallo me importa? Digo se teño ben a gravata, home. Sí, está bastante ben, doutor. Hoxe ven o conselleiro, a ver se me dá un posto na dirección xeral e me aparta de toda esta merda. Bueno, pero temos unha muller a puntiño de parir e non quedan quirófanos libres. E a min que me conta, pois que o faga por aí adiante. Non ten problema, iso sí, que non a vexe o conselleiro. Non vai a pensar que somos animais. En onde a meto logo? Pois no cuarto das fregonas, detrás da máquina de café. Mírete que parvada, Pero é que está a puntiño de parir, doutor? De un momento a outro ven o fillo. E a min que me importa, tanto me ten. Unha muller de parto, iso sempre che dá un toque de tanrura. A ver, onde está esa muller? Traen aquí inmediatamente. Traio agora, doutor. Aquí está, doutor. Ai, menos mal, pensei que non me atendían hoxe, doutor. Vale, pois xa estou con vostede, señora, tranquilícese. Agora o que ten que facer é, primeiro, collerme do brazo. Ai, sí. E agora mirarme con ollos de admiración. E iso para que? Pois, como que para que? O médico son eu. Trátase... É psicología, para que vaya todo ben entre o paciente e o médico, entende? Vale, moi ben. Sí, sople. Vaya.
Que ben, que gusto dá ver esta Galicia moderna e saudable que todos desexamos. Perdón, que tal, señor conselleiro? Aquí estou atendendo un parto. Ui, non paramos de traer galegos a este país maravilloso. Que causa tan nobre, Pero mire, non sería mellor que esta señora estivese xa no quirófano. Sí, tranquilícese. Pero vostede quen é? Quen é este fantoche para meterse na relación de confianza que temos nós, home? Un respeto, un respeto. Respéteme vostede a mí, ou non ve como estou? Pero vostede non sabe quen son eu, señora. A mí que me importa quen é vostede? Non me fale así, non lle consigo. Fálolle como me dá. Mira, ten razón, non lle falo así. Tranquila, non se poña nerviosa. Pero que fai? Ai, que sale. Pero que fai? Mire, xa podemos retomar o da confianza do... Deixeme en paz, señora. Hola, señor conselleiro. Adeus, dirección xeral. Sabes que estou pensando que este tipo oxalá que gañe as eleccións. Descarado. Ten cara de boa persoa, que non? Sí. ¡Hostia, Costolla! Que? Que pasa? Mira! Que? ¡Buah, que vilada, Inedo! É certo, tía. Buah, é que? ¡Pero Costolla! Que? ¡Espabila, tontao! ¿Cómo que qué? Que pasa? Que este tipo é o máis buscado do planeta, chaval. Buah, é certo. É que? ¡Pero Costolla, te vais meter unas jumas! Que? Se denunciamos, van nos dar mogollón de guita, controlas. Denuncialo. Nin de coña, tía, é o noso colega. Vale, guai, Costolla, pero é un terrorista internacional, controlas. Xa, pero o tipo dou uns 20 euros. É por adiantado, É un tipo de fiar, descarado. Sí. Pero este povo baixouse a mogollón de peña inocente, controlas. Boa, é certo, un montón de inocentes mortos. Iso está mal, que non? Sí. Pero non o podemos denunciar. Sabes por qué? Por que, Costolla? Porque o tipo este díxolle a miña nai que se gañaba as eleccións nos poñía unha farola diante da casa. Buah, nene, unha farola, Flipa, diante da casa, que desfase, como controlas este tipo de política cercana ao cidadán. Que desfase, nene, veña, vamos a ponernos a currar. Alino. Ei, Dias, non sabía que che gustasen os animais. O gato máis bonito. Como se chama? non ten nome, Logo ti palle non as nécoras antes de papalas. Non. Pois, Comes gato? Ordea, como a miña nai. Eu non os probo. A mí o gato non me vai. Chámame miseriqueiro se queres, pero o gato é un bicho que a min... pois eu como todo que non teña de lei. Veña, déixate de comidas que mandaron unha cartón de patrimonio do Concello que sei que van vir. Me cago na... Vale, xa seguirei con isto despois. Ella, xo misichón, fala. Din que van vir para paralizarnos as obras da urbanización, porque houve algún cabrón que se foi da lingua e contoulles que atopáramos unhas pedras vellas nas excavacións. Xa estamos cas pedras vellas. Lástima que non houbera ladrillo e pladuró, que senón polo carallo arriba iban construir con pedra aos romanos. Tamén o digo, Mas o caso é que hai que facer que os de patrimonio entren en razón e non nos pechen a obra. Así que imos facer o tradicional que se fai nestes casos. Paso primeiro, convidalo a unha boa paparota, con ben de viño e chopitos e puro final. Sí, eso non funciona aquí. Se non funciona daquela pasamos ao paso 2. Algo decente. Algo limpo. Alevinsky. Alevinsky ou calquer outro puticlub. E se ainda así o tipo se pon gallito, daquela pasamos ao paso 3. Dánselle os cartos e pista. Veña, e agora collo mando e pon aí os tiranos que van comezar. Hoxe, os tiranos mortos en debate electoral. Perdón que te diga, Libre, pero tras ser alemán es un inútil e non tens nin puta idea. Es un chapuz. Ai, chapuzas eu, mira, eu serei racista, pero chapuzas non. Ademais fun o que máis autovías fixen, sobre todo por Berlín. Que autovías fixaste ti, cara? Un momento, non nos metamos coas autovías que estábamos a falar das listas de espera para operar. Pois eu nunca tive listas de espera, eu masaclábaos a todos xuntos, Mira que presumido o carallo do Pol Pot. Home, tampouco tiña eu listas de espera no terceiro Reich. Pero esa é unha barbaridade. Pois a min a sanidade nunca me interesou un carallo. É máis, nunca lle vin utilidade. Bueno, silencio aquí. É un pouco de orde, home. Aquí o que nos fai falta en riba de mesa son conclusións.
Se eu mandara aquí en Galicia, eran todos altos e rubios, como a min. Guy Hiller Arr. Vale, pero se eu mandase en Galicia, plantaríamos alondras chailas de cospeito, que só de pensalo xa me emociono, todo aloz plantado. Eu non tive nada que ocultar, nin polas amizades, nin polo soldo. Eu todo o que teño janeiro, honestamente. Pois eu tampouco louvei nada a ninguén, porque matar matei moito, matei, pero louvar non louvei nunca. Pois eso é de louvar, sí, Non señor. louvei nunca, É de que non louvar. louvei nunca. Roubar, matar, torturar, sempre rematamos falando do mesmo. Eu penso que o que compre é volver ao tema dos autovías e máis do AVE. Que vos parece? Que pasa, non vos interesa coñecer os prazos, os orzamentos? Cantas horas nos vai levar chegar ata Madrid? Veña, arreando. Home, pois, onde ides? É un tema ben interesante. Vide por aquí. Joder, nin que fose a reforma do estatuto, machiño. Onde ides? A chulasquería de Saddam, que paga Benito. Este Hitler é criminal. É criminal. Será un cabronazo. Agora ten unha chispa o tipo. Aí ven alguén. A ver se vai ser o de patrimonio. Hola, moi bons días, que tal? Miren, son a representante de Patrimonio e veño porque nos informaron que toparon aquí na obra uns restos arqueolóxicos moi importantes. Aquí está. Sí? Ai, non, aquí non se atopou nada. Aquí non atopamos nada, de nada. Nin a primeira pedra topamos aquí, que esta é unha obra na que todo se fai por lo legal. Non se linos, vamos, por favor. Faltaría máis, señora. Daquela non atoparon nada, entón? Xa lle digo que nada. Xefe, atopamos outra pedra nesta das vellas. Que fago? Tiro con ela ao río, como fixemos cas outras? Pero isto que é? Isto é un resto arqueolóxico moi importante. Vai tindolelo. Rita, pídolle desculpas por intentar sobornar. Pero non intentou. Tempo, señorita, tempo. Os tres principais partidos non chegaron a un acordo sobre o carácter de nación de Galiza ou Galicia. Por certo, non se decatan de que somos o único país do mundo que ten dous nomes oficiais? O presidente propoñía o termo nación de Breogán. O noso goberno fixo unha enquisa moi seria sobre o que as galegas e os galegos quererían incluir no preámbulo do estatuto. Ai, que fandango! Quen contaba con isto? Ai, miña casiña, meu lar. Solar de Breogán. Onde se queiman os pinos e se escoitan alalás. Galicia ou Galiza, non somos nada. O do ceo é sempre gris. Depende. Por min que chova. Pois non cho sei a verdade. Sí, non cho sei. Era aquilo Trotsky. Home, sí. Sí. Onde ninguén é forasteiro. Ai, non, carallo, que será na Coruña. Para min, o primeiro, o máis sagrado. Todos en pelotas. Mira, Maruxiña, mira como eu veño. Yo lo que os digo es que si toda esta riqueza natural que tenéis vosotros la llegan a tener los catalanes, hacían de esto una maravilla. Eso es lo que teníais que poner en el estatuto de los cojones, gallegos, coño. Que no os enteráis ni donde tenéis los pies. ¿Verdad, Cari? Cari. Ante a imposibilidade de poñernos de acordo, o goberno vai seguir investigando e buscando un termo que resulte atractivo a todos os cidadáns de Galiza ou Galicia. Sí, un momentiño, por favor. Merda de propinas. Adiante. Boas. Moi boas, pase. Sente vostede. Moi ben, que podo facer por vostede? É ben sinxelo. Eu quería plantarlle unha denuncia á xustiza. E dígame, ten algún problema cunha multa, unha herdanza mal pagada, ou mellor, algún problema con facenda? Non, maricoladas, non. O meu preito vai contra a xustiza en xeral. Non me deixa traballar. Pero entón a que carallo se dedica vostede? Xa sei, tráfico de armas, ou mellor. Non, drogas, non. Prostitución. Ándalle aí, pero non. Son concelleiro de urbanismo. Ui, político, encantado.
Moi ben, pero non sei eu a que ven o caso. Se é político que quere ir contra a xustiza. Mira, antes se un veciño quería facer unha pista, pagábamos unha mariscada e xa estaba a pista feita. Xa, e agora non nos deixan traballar así. Claro, agora a mariscada chamanlle suborno, pero por favor, por favor. Antes, se outro veciño quería pinchar uns carballos para facer un galpón, levábamos un puticlú e fuera. Mire, eu xa sei cal é o problema, pero é que aquí eu agora non podo facer nada. Pero non me diga iso, Que por non Dios. podo facer nada, home, non podemos volver aos tempos de antes. Que coño, eu son un home de principio. Xa sabía eu que ia sair por aí e veño preparado, Así, non me diga. Contra os seus principios teño uns moito mellores. Sorpresa. Que me di agora? Non digo nada. Carmiña, co Ministerio de Justicia. Dijo, chicao, esta situación non aguanto máis. A mí sácame das miñas casillas, Bueno, se non te levas co presidente da comunidade, o mellor é dialogar. Dialogando se entiende la gente. Dialogar con quen se non hai quen fale con el. Pois logo non me di que non podo telo porco no trasteiro, toda a vida jardando porco no trasteiro, e agora dime que non pode estar, que mal lle fai o porco aí no trasteiro, caralho. Mira, se mete co porco, acaba gobernando a túa vida. Ainda non sabe o peor, o do churrasco. Toda a vida facendo churrasco na ventana do baño, e agora que non podo que sei que lle fumo a roupa aos veciños, te biches cousas máis. Mira, vouche decir unha cousa, é que non che pareza mal, miña irmanciña. Que me vai parecer vindo de ti, non me parece nada mal, ala di. Eu son ti e convocaba unha reunión dos propietarios da comunidade. Ai, que veches vivoriña. Oiche, ti cando te pos a pensar en plan político es tremenda, A ver, reunimos aquí hoxe porque hai que tratar un tema moi importante, que é votar fora o presidente da comunidade, por tirano, por maleducado e por desgraciado. Estamos de acordo? Ai, que credibilidade tes. Ti valías para pedir as firmas da concentración parcelaria, non había unha protesta, iba todo pa diante. É que eu cando quero teño un peco, filla. A ver, veña, volvendo ao tema do presidente da comunidade. Hai no que votar fora, porque é un repugnante. É o tipo máis miserable do mundo mundial. Non hai outro máis repugnante que ele. Aí está, caracho. Falando ben. Hola, ¿estabades aquí? Sí, estábamos aquí. Que pasa, que tamén é delito, ou que? No, é que se me ocurreu que como sobraron cartos da cota anual, podíamos facer, non sei, algo bo, non sei, apadillar un par de rapaces do Perú. Pero vos non vedes que non hai maneira de que aprenda este desgraciado? Entón, que, parece vos ben? Pero que apadriñar rapaces? Non haberá rapaces bastantes en toda Galicia entera para ir a buscar os chinitos a outro mundo? Non son chinitos, son do Perú. Nin chinitos, nin japoneses, nin Constantinopla, nin Bueno, víbora! Que? Non te ensañes tampouco, eu creo que a primeira xa la vou. Mira quen se ensañou. Non era tan difícil, miña filla. Vamos, empezamos a conversación con moito tino. E todas calmadas, só le pedíamos convivencia. Eso, e non te babas, Breogán! Pase Breogán! Breogán! Se me descapulló el peta. Ai, que caramba. É que vai vostedes por aquí? Toma retomen caliente. Vámonos. Diga eso, por Dios. Non podo... ¡Por Dios! ¡Uah, Costolla! ¿Qué? Ten cara de boa persona. Amigas e amigos, parecía que hoxe todo ia ben, pero non. Estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexe. Mira, Borcona, sabes que te dijo? Que xa que teña aquí a desbrozadora e teño este pequeniño tempo muerto, vou facer a depilación brasileira. Pero que depilación brasileira, ni que depilación... Ti toleaches. E vos que vas facer? Botar desodorante? Ou lavar a pasear todos os días? Ti non é esa que eras, Mira, ti polo foi no lugar miña nai para mandar en min. Faz o que me dé a gana. Ai, fai o que che dé a gana, eu non mando en ti. Alá ti coa tua conciencia. Par, mira pa min. Arrede. Se cadra si que necesitabas, Ves? Ainda me falta a outra mitad. Por favor, cando xa todos pensábamos que estes chistes fáciles estaban desterrados desta nosa canle para sempre, tivemos que aturalos unha vez máis. Que vergonza, que despropósito. Ata a semana que ven.